e máis pagos que lle meteron a toda a ciudadanía independentemente dos seus ingresos. Polo tanto, veñen aquí a facer propaganda outra vez a conta dos empregados públicos. Son sempre, foron os máis castigados, por decreto lei se lle quitaron os seus dereitos e ademais agora os siguen utilizando como propaganda electoral. Rin vostedes que é unha proposta avaliada pola maioría sindical, aceptada pola maioría sindical, e que lle vai a decir a maioría sindical, cumplan a sentenza, claro que querían que lle dixeran os sindicatos, non cumplan a sentenza. Evidentemente, o que pasa é que había un sindicato que decía non, nos deben moito máis. E xa que se lle encha a boca falando do ben que vai economicamente, do listos que son e o ben que o fan, e de todo superávit que teñen, paguen os empregados públicos. Eso que lle di un sindicato. E os outros lle din, cumplan a lei, claro, pues cúmplanla. Evidentemente que teñen que cumplir. Fala vostede de que loitaron contra a desigualdade económica e con grandes acordos con ONGs. E que eso como entenden vostede a igualdade social. A igualdade social non é depender da caridade, non é que os pobres teñan axudas. Hai que facer repartir os ingresos e os gastos. O que hai que facer é cambiar a fiscalidade de forma que quem máis gane, máis pague, para que todos teñamos os mesmos dereitos, para que nadie teña que ter un carné de pobre para poder ter dereito. É unha vergonza que en pleno século XXI haxa galegos e galegas que teñan que ir co carné de pobre para poder pagar a calefacción, co carné de pobre para poder comer, co carné de pobre para todo. E vostedes síntense orgullosos de manter a sociedade do carné de pobre. Que maravilla, señores, que gran maravilla. Subvencións, mentras tanto, para os grandes medios de comunicación que lle fixeron a campaña electoral. A ver, ou somos tontos? Ou somos tontos? A que vivo as subvencións de primeiro de ano a máis das que xa tiñan? Para que lle fagan a campaña, vostedes manexan moi ben, dende logo, as grandes empresas e os grandes medios. Di vostede, señor Tellado, creo que foi vostede, que canto peor, mellor para a oposición. Pois mire, que ben o fai o Partido Popular. Empobreceu a clase media a niveis que xa non se recordaban. Aumentou a brecha social dunha maneira increíble. Cada vez os pobres son máis pobres, os ricos son máis ricos, cada vez hai máis pobres, cada vez hai menos ricos, pero os ricos teñen máis. É dicir, unha brecha salarial inmensa. Aumentou a brecha salarial de xénero, aumentou a pobreza infantil. O PP entende, polo tanto, eso, a caridade. Vostedes non fan política, fan caridade. E, ademais, alardeaba o señor Tellado, decir que non xa truxemos aquí que a paga este 2012 íbamos a pagar e terminaríamos de pagarla no 2018. É alucinante. Te deben unha paga extra, remate, por favor. A poñen en 6 anos a pagar a cuenta gotas. E o señor Tellado ven aquí a facer un alarde de que pagaban unha débeda que teñen, unha ilegalidade absoluta en cuenta gotas hasta 2018. E xa para rematar, o máis indecente que teñen feito vostedes é que a estas alturas de democracia, a estas alturas de século, teñen traballadores e traballadoras sin convenio de aplicación, aplicándolles o estatuto dos traballadores, en vez de aplicarles, como levan anos, xa obrigados, o quinto gracias, convenio señora Martínez, do personal laboral. Pronúnciese, por favor, sobre as emendas dos outros grupos. Apoyarei as emendas dos outros.